Unha operación que levou a cabo axentes desta comisaría de Policía Nacional de Vigo, Redondela, axentes da unidade de UDICO. Tiñan dúas investigacións paralelas que levan facendo dende hai meses. Eran operacións independientes, distintos vendedores, distintos compradores, pero ambas confluían no mesmo edificio e por eso fíxose as dúas operacións no mesmo día para non estropear unha operación coa outra. As dúas investigacións levan meses. Levaban tempo facendo dilixencias ao grupo para contrastar esas informacións e comprobar que eran veraces e que tiñan suficientes probas como para poder solicitar unha entrada de registro e entrar nos dous domicilios. Hola, que tal? Somos de Televisión de Galicia. Ti sabes algo da operación policial que houve por aquí? Un pouco, bueno, vino la policía, vino porque al lado de mi edificio, bueno, en la habitación de la Peque, se escucharon ruidos. E que sentiches, que escuitaches, que se sentía? Los gritos y tal, y después creo que me parece que ya vino la policía y la Peque escuchó de que todos para abajo, al suelo. Sí que é certo que hai un tempo que hai movimentos aquí estranos, xa se avisou a policía, a comunidade de veciños disto, onte se que estiveron aquí toda a mañá, entraron a 7, entraron 6-7 policías, entraron no edificio, non sei moito máis que foi o que pasou, pero por la mañá baixei, estaban aquí os policías con armados e nos dixeron que tiña que ver por temas de trapicheo. O tempo, máis ou menos, poden levar? Igual nos últimos 2-3 meses se veía un movimento máis intenso, probablemente novos inquilinos, por aí vendrán os tiros, pero non teño moita máis información. No piso no que falábamos antes que se traficaba a pequena escala con cocaína e hachís, fíxose a entrada táctica a través da Brigada Local de Seguridade Ciudadana, pero non se atopou o morador, sí que se interviñeron pequeñas cantidades de cocaína e hachís. E no outro piso sí que se fixo tamén a entrada táctica, estaba dentro o presunto traficante, co cual se detivo e se fixo o registro e se atoparon diversas sustancias destinadas ao chemsex. Intervíronse distintas cantidades de GHB ou éxtasis líquido, que é o nome que mellor se coñece del, o popper, sildenafilo e mefedrina, que son sustancias destinadas a ter efectos vigorizantes ou desinhibidores para potenciar as relacións sexuais. Neste último piso interviuse diñeiro en efectivo, diñeiro fraccionado procedente das vendas, e tamén intervíronse materiais destinados á venta das sustancias.